Que é o branqueamento dental? Son os dentes realmente brancos? Como é o procedemento para branquear os dentes? Que materiais se usan para branquear os dentes? Cales son os perigos de realizar un branqueamento dental sen supervisión? Todas estas dúbidas e moitas máis ímolas resolver neste vídeo. Quedade atentos. Os branqueamentos dentais pódense realizar na clínica dental con produtos que se activan pola luz, xa sexa luz halóxena ou láser, e tamén se poden realizar en casa, empleando uns moldes a medida dos dentes onde se deposita o axente branqueante. Unha cubeta de branqueamento dental é un dispositivo en forma de ferradura de acrílico brando transparente que ten marcadas as pegadas dos dentes para adaptarse perfectamente a eles e serve de vehículo para levar o xel branqueador aos dentes. O branqueamento dental externo é actualmente un dos recursos estéticos máis sinxelos e conservadores. Aínda que se chama externo, o que se branquea é a dentina. A coroa do dente, na súa estrutura, está formada por esmalte, que é a parte máis externa, a dentina, que é a capa intermedia, e a pulpa dental, que é a estrutura interna. O esmalte non ten cor, é translúcido como o cristal. A dentina é a que realmente dá cor ao dente. Habemos de saber que a cor interna intrínseca da dentina ven determinado xenéticamente. É unha característica innata de cada un de nós, como é a cor da nosa pel. Pode chegar a ter unha enorme variedade de cores dentro do branco, laranxa amarelo, gris verdoso, gris rosado ou marrón avermellado. E, dentro de cada un deses grupos, distintas gradacións de intensidade. O profesional determinará esa cor base. Esta cor non se modifica con ningún branqueamento, o que se pode conseguir é aclaralo en maior ou menor medida. Por explicalo dunha maneira sinxela, estamos a falar sempre do branqueamento da cor base que se localiza no interior do dente, xa que as manchas externas, como poden ser as do tabaco ou outras trincións na superficie do dente, poden ser facilmente eliminadas cunha limpeza bucal profesional. Non hai que confundir as manchas de esmalte por axentes externos coa coloración intrínseca do dente, razón pola cal a limpeza de boca e o branqueamento son dous procedementos odontolóxicos diferentes. Antes de iniciar un tratamento deste tipo, haberá que estudar o caso para non dar falsas expectativas. Dicir, así mesmo, que a intensidade do branqueamento dependerá de cada paciente e da súa idade, sendo a máis nova mellor resposta, e que en xeral responden ben case todos os dentes, mesmo en moitos casos os tetraciclínicos, que son aqueles dentes con franxas marróns ou grises, aínda que nestes últimos non desaparecen as franxas mencionadas, senón que só se aclararán. Nunca con un branqueamento van desaparecer. O branqueamento dental externo farase sen anestesia para poder percibir as sensibilidades, xa que en realidade o dente o que nos vai indicar ata onde podemos branquear. De nada válenos ter un dente branquísimo se nos queda hipersensible. Se durante o procedemento as sensibilidades son moitas, haberá que parar e seguir noutra sesión, ou parar aí definitivamente o tratamento porque o dente non nos permite ir máis lonxe. Ao finalizar o tratamento e ao día seguinte, os dentes poden e adoitan quedar lixeiramente sensibles, así como a enxiva circundante. Mesmo en ocasións pode requirir a toma de analxésicos o día do tratamento. Pero vemos de dicir que estas molestias de habelas serán pasaxeiras e de intensidade baixa se se siguen os protocolos correctos. Unha vez realizado o branqueamento, nuns días os dentes van seguir branqueándose e a cor final obtida manterase así de inalterable durante uns 2 a 7 anos, dependendo de cada paciente. Aínda cando perde intensidade ao cabo destes anos, a cor nunca volverá a ser como do inicio. No caso de que recidive un pouco, bastará con facer unha sesión de recordatorio máis curta que a inicial. Nos casos indicados, podes utilizar unha pasta branqueante como reforzo durante unha tempada, sempre baixo control profesional. As técnicas actuais de branqueamento baséanse na utilización de dous produtos, o peróxido de carbamida para tratamentos ambulatorios e o peróxido de hidróxeno para tratamentos en clínica. Estes produtos son capaces, mediante a activación por calor e ou luz especial, de desprender moléculas de oxígeno que poden filtrarse a través do esmalte dos dentes, o tecido superficial, ata chegar aos túbulos dentinarios. Existen aproximadamente 15.000 túbulos dentinarios por milímetro cada lado. Así, o tecido que está debaixo do esmalte, que é a dentina, que é o que dá cor aos dentes, sofre un branqueamento,
dando a sensación de que o esmalte é máis branco. O branqueamento de tipo ambulatorio ten certas limitacións. Os dentes pódense branquear entre 2 a 4 grados ou tons da escala cromática, pero o fan dun xente homoxéneo, polo que as bandas ou vetas máis escuras, aínda que se aclaren, non desaparecerán. Non se consegue un branqueamento ilimitado. Unha vez alcanzado un certo punto de branqueamento, o xel xa non ten efecto. Igualmente, o efecto branqueador tampouco é indefinido. Un tempo despois de terminar o tratamento, empézase a producir unha lixeira recidiva da antiga cor. Este escurecimento, que poderíamos cifrar nun 10%, pódese combater repetindo unha sesión de xel branqueador cando se observe o escurecimento, pero pode previrse notablemente cunha sesión mensual de branqueamento como mantemento. O efecto branqueador require certo tempo, xeralmente é cuestión de varias semanas. Non se acelera con poñer maior cantidade de xel nas cubetas ou con telas colocadas máis tempo do recomendado. O branqueamento require sesións nun tempo determinado e non maior para minimizar a sensibilidade dentaria. Actualmente hai multitude de produtos que o usuario pode mercar para obter os dentes máis brancos. É importante facer un diagnóstico previo para descartar enfermidades nos dentes e as xenxivas, como a xenxivite ou as caries, que poden contraindicar o branqueamento dos dentes sen ter tratado previamente esas enfermidades. Outro problema coa realización de branqueamentos en supervisión é que cando se usan produtos abrasivos poden xerar queimaduras nas xenxivas e nas mucosas, incluso pode provocar a morte do dente se a pulpa se ve afectada. Os produtos e xeles branqueadores que se poden obter como kits para branquear os dentes teñen unha concentración moi baixa de sustancias branqueadoras e están regulados por a normativa europea, permitindo unha concentración non superior ao 0,1% para adquisición para o seu uso non profesional. Polo tanto, teñen moi pouco efecto a longo prazo, só poden previr ou eliminar pequeñas manchas. Pola súa banda, o branqueamento con luz só funciona se se combina con certos produtos e debe realizarse nun centro profesional e baixo supervisión dental, xa que poden danar a polpa dental debido a un exceso de temperatura. O uso de carbón activado, que está tan de moda nas redes sociais, é un elemento que se usa dende hai moitos anos noutras áreas da medicina para tratar intoxicacións. Isto débese á súa gran capacidade de absorción. Non hai estudos que demostren a súa capacidade de branquear, pero poden eliminar pequenas manchas superficiais do esmalte. Tamén pode ser un efecto óptico, xa que tinguir os dentes de negro e despois aclaralos dá a apariencia de que eran máis brancos. Do mesmo xeito, non se sabe exactamente a súa capacidade abrasiva, polo que é importante fixarse na composición da pasta que contén este carbono e comprobar o seu RDA, que é un índice que mide a capacidade abrasiva do esmalte de diferentes pastas de dentes, que non debe exceder os 200. O bicarbonato de sodio ten unha baixa capacidade abrasiva, un índice de 7 na escala do RDA. Polo tanto, será capaz de eliminar pequenas manchas superficiais, pero nunca branquear o dente, xa que non é capaz de penetrar na dentina e modificar a súa cor. O seu uso considérase seguro e, de feito, utilízase mediante spray con auga a presión nas clínicas dentais como parte da profilaxi periodontal para eliminar as manchas superficiais. O limón é un elemento moi ácido, cun pH de aproximadamente 2,4, que provoca a erosión do esmalte, con graves consecuencias como a sensibilidade dos dentes e a afectación da pulpa. Canto máis esmalte se perda, máis amarelo quedará o dente, xa que a cor da dentina transparentarase. Polo tanto, o limón non é capaz de branquear os dentes. Moitos compoñentes dos xeles de branqueamento profesionais conteñen compostos similares ao peróxido de hidróxeno, polo que o seu uso sen supervisión pode presentar un risco significativo para a saúde dos dentes. Este foi un novo capítulo de Dentalk sobre os branqueamentos dentais. Podes deixar todas as vosas dúbidas nos comentarios dos vídeos e non vos olvidades de suscribiros á nosa canle. Moitas grazas!